Este que vedes aquí, de rostro español e quevedesco, de negra guedeja e longa barba, son eu, don Ramón del Valle Inclán. Estivo o comezo da miña vida cheo de riscos e azares. Fun inmar converso nun mosteiro de cartujos e soldado en terras de Nova España. En 1892, Ramón viaxou a México, onde pasou case un ano traballando como xornalista. De volta en España, instálase en Pontevedra, publicando varios contos e editando en 1895 o seu primeiro libro, Femeninas, unha colección de relatos de tema amoroso. Pouco despois, Valle Inclán marcha a Madrid. Alí entabla amizade cos escritores máis importantes do momento. Empeza a frecuentar tamén as tertulias de cafés literarios, unha constante na súa vida. A partir deste momento decide adicarse por completo á literatura, deixando de lado o xornalismo. Daquela, o 4 de xullo de 1899, acontece un tráxico suceso que cambiaría a súa vida. Valle Inclán perde o brazo esquerdo despois dunha liorta co escritor Manuel Bueno. Os seus amigos representan a súa primeira obra teatral, Cenizas, para recadar cartos e mercar un brazo ortopédico que nunca usaría. Valle Inclán foi autor dunha abundante reproducción literaria que inclúen prácticamente todos os xéneros: narrativa, poesía, teatro, novela, relatos, artigos xornalísticos, pero principalmente o grande escritor pasaría a historia por ser o creador dun xénero moi singular, o esperpento. O esperpento é unha técnica literaria que busca deformar de maneira sistemática a realidade e que Max Estrella, protagonista da súa obra Luces de Bohemia, define así: os heróis clásicos reflectidos nos espellos cóncavos dan o esperpento. O sentido tráxico da vida española só pode darse cunha estética sistemáticamente deformada. Ademais de poemarios como El pasajero e La pipa de Kif, a obra de Valle Inclán consta de coleccións de relatos. Como La flor de santidad, destacan tamén as 4 entregas das sonatas: sonata de outoño, sonata de estío, sonata de primavera e sonata de invierno. No xénero teatral, as obras de Valle Inclán foron moi importantes. Destaca o ciclo das comedias Bárbaras, Aguila de Blasón, Romance de Lobos e Cara de Plata. Tamén tivo moita son as divinas palabras, onde a brutalidade convertese en materia artística. As farsas de Valle Inclán, como farsa infantil de La cabeza del dragón, La marquesa Rosalinda e Farsa de la enamorada del rei, son obras teatrais que se distinguen polo seu humor, crítica social e estilo esperpéntico. Estas obras exploran a deformación da realidade para crear un efecto grotesco e reflexionar sobre a sociedade.